A 3 días de que expire o alto fogo entre Irán e os Estados Unidos, hai avances, pero o acordo está lonxe. O presidente iraniano defende que Trump non pode privar a Irán dos seus dereitos nucleares e a tensión aumenta tras o novo peche do Estreito de Hormuz por parte de Teherán. Saúdos, que tal? Boas tardes. Domingo 19 de abril, con temperaturas por riba dos 20 graus, unha xornada máis, e co vivido o ano pasado, pomos hoxe a ollada no monte. Si, os efectivos contra incendios traballan xa todas as semanas, por exemplo, en Baralla. Con distintas maquinarias fan cortalumes e preparan o terreo. A prevención é un dos aspectos fundamentais na loita contra o lume. Por iso, este ano, a Xunta reforza este dispositivo aumentando o orzamento e os medios. Tamén os propietarios teñen a obriga durante o mes e medio que queda ata xuño de rozar as súas parcelas. Nos día a día salimos sobre 12, 15 personas e temos 3 tractores facendo, 3 máquinas desbrozando, facendo prevención de desbroce, e máis temos un bulldozer facendo cortalumes e arranxo de pistas. Toda a comarca de Ferrolterra volcada con Julieta, unha nena ferrolá de 2 anos que padece a síndrome de Rett. Escolas de danza bailan hoxe na procura de fondos para a investigación desta enfermidade. El pabellón de Esteiro estuviera a tope y que se recaudara lo máximo posible para la investigación de Julieta. Vamos a ayudar a curar, vas a encontrar un tratamiento. Alfoz do Castrodouro celebrou hoxe o seu novo nome. Foron os propios veciños os que quixeron festexar a restitución do topónimo aprobado pola Xunta pasado 30 de marzo e fixérono por todo alto. Este foguete ten algo que ver. Nuns minutos, vémolo. Conta atrás para unhas novas eleccións, os líderes nacionais dos principais partidos enfrontáronse hoxe en Andalucía. A menos dun mes para uns comicios autonómicos que condicionarán o futuro político en España, Sánchez e Feijóo sacan toda a artillería para gañar a batalla. E polo momento as enquisas non son boas para a esquerda. Pedro Sánchez aterriza en Andalucía para axudar a tai pouco ministra e vicepresidenta Montero e faino en territorio amigo, na localidade onubense de Gibraleón, onde os socialistas gobernan con maioría absoluta. No os preocupéis, nos queda mucha tarea por delante, hasta 2027 y más allá de 2027. O non á guerra e a defensa do público como estrategia electoral para conseguir reflotar a campaña dunha María Jesús Montero que non acaba de callar segundo as enquisas. ¿Qué se va a votar el próximo 17 de mayo? Se va a votar izquierda, se va a votar a María Jesús Montero para defender lo público. Os socialistas non manexan polo momento bos números en Andalucía. ¡A por ello! ¡Vamos a por todas! ¡Nos jugamos la vida! A menos dun mes de que Andalucía coda as urnas, as enquisas máis recentes danlle a Juanma Moreno e o PP case unha maioría suficiente para gobernar. Este proyecto de futuro que hemos construido no se pare el 17 de mayo, no lo pare nadie, que no volvamos a dar pasos atrás. Desembarco tamén do líder nacional do PP, Núñez Feijóo, arroupa a Moreno e confía en que os andaluces respalden o proxecto popular. La gente tiene que saber qué es lo que quiere hacer un político de verdad. La gente está harta de tener un presidente de gobierno que es un trilero. Necesitamos a representantes del Estado, porque si no los tenemos en el gobierno central, necesitamos tenerlo en las comunidades autónomas. Os políticos nacionais a exame, unhas eleccións clave que poderían marcar o futuro da política nacional. Andalucía é a comunidade que máis deputados reparte no Congreso, un total de 61. Pedro Sánchez anunciou ademais en Andalucía que o martes proporalle a Unión Europea romper relacións con Israel. O presidente do goberno pide apoio ao resto de países para pararlle os pés, dixo a Netanyahu. No estamos de acuerdo con las acciones que está llevando a cabo su gobierno. Y aquel gobierno que viola el derecho internacional y, por tanto, viola los principios y valores de la Unión Europea, no puede ser socio de la Unión Europea.
Mentres continúa a medrar a tensión entre os Estados Unidos e Irán ante o novo peche do Estreito de Hormuz. Continúa no aire unha posible nova rolda de negociacións. Washington sinalou que as conversas poderían retomarse este domingo, mentres que Irán inclínase polo luns. O país persa defendeu o seu programa nuclear e acusa aos Estados Unidos de querer privarlle dos seus dereitos en alusión ao enriquecemento de uranio, un dos puntos de fricción nas negociacións de paz. A 3 días de que expire o alto o fogo acordado, tanto Trump como o líder do Parlamento iraniano recoñeceron que se deron avances, aínda que alcanzar un pacto definitivo continúa lonxe. E Bulgaria celebra hoxe eleccións legislativas e xa van 8 nos últimos 5 anos. 6,5 millóns de habitantes escollen os seus representantes parlamentarios. O favorito das enquisas votaba esta mesma mañá na capital en Sofía. É Rumen Radev, ata agora presidente do país. Os seus posicionamentos prorrusos provocan que a Unión Europea estea moi expectante ante estes comicios. Bulgaria é un dos países máis pobres do 27. Un terzo da súa poboación vive en situación de pobreza. Aquí en Galicia, mañá complicada para os condutores que esta mañá tentaban sair da cidade da Coruña. Unha colisión entre dous vehículos provocou importantes retencións sobre as 12 do mediodía. Estas son as imaxes que recollían a esa hora as cámaras de tráfico da DXT. Pouco despois quedaba restablecida a circulación. E dúas motos de gran cilindrada protagonizaron un aparatoso accidente a pasada noite en Redondela. Sucedeu ás 9 da noite na rotonda de Cedeira, na Estrada Nacional 552. 3 ocupantes das motos remataron con lesións de gravidade e precisaron do seu traslado ao Hospital Álvaro Cunqueiro. Investíganse as causas deste accidente. Dúas persoas resultaron feridas graves e outras 8 resultaron leves na colisión dun turismo contra un autobús en Xixón. O accidente aconteceu na tarde de onte na Estrada Nacional 632, á altura do lugar xixonés do Infanzón. Os dous feridos máis graves que circulaban no turismo tiveron que ser excarcerados polos bombeiros. No autobús viaxaba unha dúcia de persoas, das que 7 máis o condutor resultaron feridas. Segundo a compañía do vehículo da liña, o sinistro produciuse cando o autobús atopou de fronte dous turismos e só puido esquivar un. E sobre a mesma hora, pero desta vez en Madrid, un cativo de 2 anos resultaba con feridas de gravidade tras ser atropelado por un turismo. Por causas que se están a investigar, o menor atravesou a estrada por unha zona non habilitada e foi acometido por un vehículo. Aconteceu no distrito madrileño de A Latina. Os servizos de emerxencia trasladaron a vítima, que presentaba un traumatismo cranoencefálico severo, a un centro hospitalario. E cos primeiros días de calor, Galicia mira cara ao monte e este ano ademais potencia o plan contra incendios forestais. Os cidadáns poderán alertar dos lumes mediante unha aplicación móvil, ampliando así a rede colaborativa de vixilancia. Unha vixilancia, por certo, que tamén terá máis ollos, con 241 cámaras, as que se suman drons de última xeración. Tamén se reforzan as brigadas e os equipos especializados en grandes incendios e ollo porque este ano incrementase nun 50% o orzamento destinado á prevención. E a todo este plan de loita contra os incendios súmaselle o traballo dos bombeiros forestais que xa están limpando os montes e preparando tamén camiños e cortalumes para facilitar o paso. Óscar López. Si os bombeiros forestais traballan xe arreo para chegar máis que preparados á tempada do verán onde as altas temperaturas poñen en risco os nosos montes. Aquí no concello de Baralla, na provincia de Lugo, traballan entre 10 e 15 bombeiros forestais os 7 días da semana para estar máis que listos para esas altas temperaturas. Traballan 3 máquinas de desbroce e unha bulldozer que serve para facer os cortalumes, todo pensado para que o noso verán sexa cada vez máis seguro. Chega a calor e con ela o medo aos incendios nos nosos montes. Os bombeiros forestais traballan para apagalos, pero o certo é que o seu traballo non queda só niso. Durante o resto do ano dedícanse a deixar os montes o máis limpo posible para reducir o risco dun gran lume. Nos día a día salimos sobre 12-15 personas e temos 3 tractores facendo, 3 máquinas desbrozando, facendo prevención de desbroce e máis temos un bulldozer facendo cortalumes e arranxo de pistas e despois bombeiros forestais facendo poda. Desbroce, poda e cortalumes, as claves para poder facilitar o control dos incendios. Ademais, os veciños agradecen o traballo dos bombeiros forestais, xa que moitos dos camiños que fan para eles son usados tamén polos habitantes da zona. Son vías de acceso, medios de apoio que nos usamos. A parte de nos usao, 80% da sociedade, cazadores, veciños, non é que só os usemos nós, pero no tema de extinción nos buscamos apoio e vías de acceso aos montes.
E aínda que estes traballos son moi útiles, non eliminan ao completo o risco de incendios. É por iso que é moi necesario ter precaución nos días de máis calor. O primeiro que hai que facer é, sábese que temos un teléfono de apoio, 085, diría que en canto vexan algo de lume que chamen, que, a ver, disponse dun dispositivo moi potente de incendios, un lume collendo a primeira hora, pois evitaríanse catástrofes maiores. O verán está xa a volta da esquina e aínda que non podemos afirmar como serán canto a incendios, si podemos dicir que moitos dos nosos montes chegarán preparados para frear a expansión do lume. Pero esta prevención non é só tarefa dos bombeiros forestais. Os propietarios de parcelas teñen tamén a obriga de rozalas. A normativa pon o límite no 31 de maio. Ese é o prazo máximo para realizar estes traballos. A lei fai fincapé na franxa de seguridade de 50 metros cos núcleos de poboación que debe estar limpa para minimizar os riscos para as vivendas no caso dun lume. E moi atentos, porque non implicarse coas rozas conleva multas de ata 1.000 euros. As leves, claro. As graves poderían acadar os 100.000 euros. Todo isto é moi importante porque o 70% dos lumes teñen detrás a man do home. Nuns casos son intencionados, noutros froito das imprudencias, aínda que tamén depende moito da climatoloxía. Os escenarios están cambiando, por iso o Sistema Galego de Prevención de Incendios non deixa de adaptarse para enfrontalos. Un sistema que, segundo o director xeral de Defensa do Monte, está moi recoñecido fora da nosa comunidade. Mesmo veñen especialistas doutros países a formarse. Como foi o ano pasado dos bombeiros de Países Bajos e o ano anterior de bombeiros de Estonia, entonces somos un referente a nivel de conocimiento e de formación. Unha formación que é esencial. De feito, a Consellería de Medio Rural programou 12 cursos para este segundo trimestre do ano. Case 1.000 profesionais do Servizo de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais, para gañar eficiencia ante o risco extremo, formaránse sobre o uso da maquinaria, a investigación de lumes, o emprego de datos e imaxes de satélite, a xestión de medios aéreos, as motobombas ou mesmo as ferramentas necesarias de xestión emocional. Unha preparación completa para blindar os nosos montes. Cambiamos de asunto. En Galicia estamos cada vez máis concienciados coa reciclaxe do lixo. Aínda así, as cifras actuais distan moito dos obxectivos marcados polas administracións e as normas vixentes. Na nosa comunidade separamos selectivamente só entre o 16 e o 18% dos residuos que xeramos. Unhas cifras que están por baixo da media española, que alcanza o 25%. O típico de separar papel, vidro e materia orgánica, plástico, si levase facendo xa fai tempo na casa. En Galicia xeramos alrededor do 1,14 kilos de residuos por habitante e día, pero na nosa comunidade separamos selectivamente só entre o 16 e o 18% dos residuos, polo que máis do 80% deses restos van todos mesturados, o que complica a reciclaxe. Si que, por exemplo, os envases lixeiros, que serían os envases de plástico e metais, nos sigue costando un pouquiño máis. Os erros máis habituais, co contenedor amarelo, o máis habitual é pensar que é un contenedor para residuos plásticos, cando en realidade é un contenedor para envases de plástico e de metal. Las instituciones que no permitieran a las grandes superficies el vender tanto producto plastificado, hai cosas que son totalmente prescindibles. Mais que reciclar nos fogares, o que facemos é separar o lixo que orixinamos. A única reciclaxe que podemos facer na casa é a compostaxe doméstica ou autocompostaxe. O resto faise nas plantas de tratamento. Alrededor do 86% dos concellos galegos dispoñen de algún sistema para xestionar de forma separada a fracción orgánica. Por eso están aparecendo estes contenedores marróns nas rúas, sobre todo das cidades. Se está outra vez potenciando moito máis a compostaxe doméstico para intentar avanzar en esa reciclaxe. Pois hai moita concienciación e moita publicidade e moita información sobre a reciclaxe. Temos os medios para poder reciclar. É importante non só facer a separación correcta de residuos, tamén atender os horarios municipais, normalmente nocturnos, para depositar o lixo nos contedores. De acordo ás ordenanzas municipais, os concellos poden impoñer multas e sancións se non se cumpren. Penso que é un tema máis de educación, non creo que a multa sea a solución.
Para reducir os residuos no fogar, cabe poñer o foco sobre a fracción orgánica, reducindo o desperdicio de alimentos, planificar ben as compras, fixarse nas datas de consumo preferente, organizar as neveiras e aplicar a cociña de aproveitamento. Tamén mercar máis produtos non envasados, a granel, e reutilizar as bolsas. Moi caro todo, demasiado caro. Temos coche a carta se fai falta, pois desde 5.000, 6.000, 15.000, 20.000 ou desde 40.000, o que queiran gastar eles, está claro. Xa escoitaban, prezos para todos os gustos. Esta fin de semana celébrase o Car Outlet, a cita co vehículo de ocasión organizada por Expo Ourense e a Cauto, a Asociación de Concesionarios de Ourense. Laura Álvarez. Sí, están á venda máis de 400 coches de 28 marcas con prezos que van dende os 8.900 euros ata os 94.000. Aquí pódense atopar coches seminovos, kilómetro cero ou de ocasión con importantes descontos e vantaxes. Ourense é a provincia cos coches máis vellos de toda España cunha media de 18 anos por vehículo, moi por riba dos 14 de media nacional. A idade media do parque móvil ourensán medrou un 20% nos últimos 5 anos. Pasou dos 14 a máis de 18 anos de antigüidade. Por iso a xente asiste a feiras como esta. O meu é do 2000. Ten 26 anos, por iso hai que cambiarlo. Ha subido todo, así que supongo que los coches no puede ser la excepción también. Pues un coche así un poco económico porque está todo súper carísimo y pues para una hija que necesita coche que ya tiene una carraca de coche. Pois que en o desexe ten aquí unha oportunidade para facelo, entrégase de xeito inmediato con garantía e ata un 40% máis barato. A xente o que ven buscar é pois bo precio, calidad, se poden pagar pouco, pois mellor. Estamos regalando seguro a todo riesgo a todo aquel que se anima a comprar un vehículo nesta feira. O vehículo máis demandado, segundo a Cauto, é un diésel con entre 2 e 5 anos e que rolda os 15 ou 20.000 euros, pero semella que a tendencia de a pouco vai cambiando. Hai moita oferta de vehículos híbridos, eléctricos, e iso pode axudarnos a renovar o parque de Ourense. En 2025 os novos motores supuxeron máis do 70% das vendas en Ourense, mentres que o diésel perdeu o 42% da súa cuota. As marcas chinesas pola súa banda registraron crecementos de vendas de máis do 300%. Neste salón tamén medraron as vendas con respecto ao pasado ano. Pois a verdade que as vendas a data de onte a noite incrementaronse un 16%. Eso significa que continuamos na mesma tendencia que está continuando a cinta de tráfico en Ourense. En Ourense vendense case 5 coches de ocasión por cada un novo. Aquí atopamos o máis barato por menos de 9.000 euros. O máis caro chega aos 94.000. E cada vez son máis os que empregan a bicicleta a diario como medio de transporte nas cidades. Dende hai anos estás a traballar para promover e facilitar o uso deste medio de transporte sostible e saudable. Iria Soengas. Si, co paso dos anos as cidades foronse adaptando para converterse en entornos máis favorables para os ciclistas. A implantación dos carrís bicis ou de servizos públicos de alugueiro de bicicletas son algúns dos pasos que se deron para fomentar este medio de transporte sostible e saudable. Tamén as campañas de concienciación aos condutores para fomentar unha mellor convivencia nas estradas cos ciclistas. Con todo, queda aínda traballo por facer para equipararnos outras cidades europeas en que as bicicletas mesmo superan os coches nas rúas. As bicicletas son cada vez máis para as cidades. Quenes as usan a diario destacan que son un medio de transporte rápido, barato e que permite facer exercicio e cuidar o medio ambiente. As cidades traballan dende hai anos para ser máis amables para os ciclistas, creando carrís bicis ou servizos de alugueiro de bicicletas. Con todo, queda traballo por facer para que os coches perdan protagonismo a favor das bicis, como acontece noutras cidades europeas. Máis carriles bici, máis zonas adaptadas a poder salir nela. Xa os coches que te respeten un pouco máis. Pero ademais dun medio de transporte, as bicicletas son tamén unha afección para moitos que aproveitan as fins de semana para sair de ruta, ben sexa por estrada ou polo monte. E al final me acabo enganchando porque, digamos, desconectas de todo, non dependes de nadie para disfrutar e aquí estou. Desconectas moito dos problemas que poidas ter ou preocupacións e pásalo moi ben. Boa mostra da paixón que desata o ciclismo son as moreas de clubes ciclistas que proliferan na nosa comunidade. Hasta que encontrei o Club de Oros. Despois empecé a preguntar e, vin unha vez e xa te enganchas para
compañerismo que hai. Salir en grupo con toda esta xente, a facer novas amistades e a estar ao aire libre. Ben sexan rutas longas ou como medio de transporte diario, que está claro que andar en bicicleta está de moda. Es un evento lleno de niños que están empatizando muchísimo con Julieta, van a saludarla, te vamos a ayudar a curar, vas a encontrar un tratamiento. El pabellón de Esteiro estuviera a tope y que se recaudara lo máximo posible para la investigación de Julieta. Que importante esta historia que imos escoitar agora. Bailar para mellorar o presente e o futuro de Julieta, unha nena ferrolá de 2 anos afectada polo síndrome de Rett. A proposta mobilizou as escolas de danza de toda a comarca que hoxe comparten un día de música e coreografías para apoiar a loita da familia da pequena na procura de fondos para a investigación desta enfermidade. Julieta ri nos brazos da súa nai Lucía, desbordada polas emocións dun día que ten na mente desde hai moitos meses. Y la verdad que hoy por la mañana sí, me levanté y fue como, hoy es el gran día, porque la verdad que este evento llevamos trabajando mucho tiempo en él y es que tiene un contenido muy emotivo. No pabillón de Esteiro bailan por Julieta, por ela e por todas as persoas afectadas pola síndrome de Rett, un trastorno neurolóxico raro que provoca a perda progresiva de capacidades xa adquiridas. Ha perdido las habilidades que tenía, que era gatear, no eran muchas las que había conseguido hasta el momento, gatear, dar pasitos de lado, y eso lo perdió todo. Entonces ahora estamos recuperando ahí con terapia otra vez. Pero bueno, está muy conectada con la gente, que habla, o sea, tú le hablas y ella te escucha, se ríe mucho, le gustan los dibujos, tiene sus gustos ya, pues unos dibujos determinados. Y si no te protesta, entonces bueno. Na Academia Paso a Paso fixeron iso mesmo, dar pasos desde o momento en que coñeceron o caso de Julieta. Levan preparando o evento desde antes do Nadal. El objetivo pues, es recaudar para esa asociación, para Mi Princesa Rett, pues para que Julieta pueda tener una calidad de vida mejor y luego pues eso, que el pabellón de Esteiro estuviera a tope y que se recaudara lo máximo posible para la investigación de Julieta. Hoy me pasa a mí, pero es que mañana nos toca a cualquiera y tener avances en investigación es fundamental. A Asociación Mi Princesa Rett financia 2 proxectos de investigación no Hospital San Joan de Déu de Barcelona, centro de referencia en España. O sol aínda non marchou e isto fai que hoxe sexa un deses domingos de abril nos que o termómetro está permitindo gozar da area e do mar a uns cantos praieiros autóctonos. Raquel Gandoi. Ata que en 63 días, un domingo de xuño ás 9:20 da mañá, comece o verán e a imaxe das praias viguesas e de todas as rías baixas, sexa de areais cheos de xente empachados de parasois, ata entón, a instantánea é a de moitos galegos e moitas galegas e algún turista desfrutando dun litoral tan heteroxéneo. Un domingo como o de hoxe, de abril, en plena primavera, con 25 graus e este sol, é un domingo de praia. Así se ve en Samil e o seu paseo con moita xente, pero sen saturacións, e noutras calas e praias máis pequenas e protegidas, como o Bao, Fuchiños, Breadouro ou esta na que nós estamos hoxe, a Praia dos Olmos. Momento do ano perfecto para gozar dos tesouros do litoral con sosego. Ata o mércores seguirán subindo as temperaturas para chegar aos 27 graus. Ceo azul, sol, 25 graus e subindo. Este domingo os vigueses tíranse ás praias coñecedores de que antes da tempada alta esta maravilla, estamos en Samil, é algo máis exclusiva. E a xente decía que aquí lle chamaban o Vinidor, entón, máis bonito que Vinidor, Cando ven a temporada alta aquí nos non vimos, porque non hai onde meterse. O compartimos cos demais. Nesta época é cando verdadeiramente podes disfrutar de pasear, de estar tranquilo, de que non te salpiquen de area. Entonces, es un placer, hoy es un placer. Llegué a porque ahí, lo que te digo, nos hemos arrepentido de no venir más preparados, porque hoy es el día perfecto para tumbarte, no hay masificación, incluso hemos visto perrines, que nosotros tenemos uno y nos encanta. Yo soy de las que vengo ya en marzo, en febrero a la playa, ya me ves cómo estoy, morena. No, a mí me gusta más ahora que en verano está muy saturado, Samil. Temos praias a mellor non tan coñecidas, que tamén, pois bueno, os que somos lugareños, pois sabemos delas, e disfrutamos no verán delas tamén. Aquí hai donde escoller, porque podemos repartirnos, o sea, hai donde escoller. A mí, vamos, creo que temos
un privilexio gratuito que impagable. O privilexio impagable do que fala este voceltista son os outros 46 areais de Vigo ademais de Samil. Este domingo en calquera deles había disfrutóns, Toralla, Canido, Bao, Fuchiños ou os Olmos. Máis sitio na area, na auga e, como non, atención ben rápida nos postos de praia. Pois continuamos cunha xornada con temperaturas por riba dos 20 graus en case toda a comunidade. Sobre todo, sobe máis o mercurio no interior. Por exemplo, Antía, na provincia de Lugo, onde podería haber algún trebón durante a tarde, e novamente Ourense marcará unha das máximas galegas. Así que, ímonos a dar en directo con Alejandro Álvarez para saber se xa vai calor, Alejandro. Pois nestes momentos, compañeiros, e coincidindo coas horas centrais do día, os termómetros aquí en Ourense xa marcan os 26 graus, pero a previsión é que chegue aos 30. Moito calor en toda Galicia en xeral, por exemplo, en Ferrol poderían chegar aos 26, pero tamén en cidades como, por exemplo, Santiago ou en Lugo poderían marcar os 25. Tempo solleiro que anima, xa escoitábamos nesa información anterior, a gozar das praias, tamén das terrazas, e aquí no interior, por exemplo, a dar un paseo á beira do río, e tamén podemos ver incluso algúns valentes meténdose na auga, pero non podemos esquecer que estamos na primavera e, como ti ben indicabas, David, para esta tarde poderían darse algúns chubascos treboentos tanto no interior como tamén en zonas de montaña. É unha maravilla, porque, oye, de tanto frío, tanta chuvia, pois, oye, pois isto é unha maravilla. Generalmente ando moi fresco todo o ano, pero hoxe xa fixo que manga corta xa todo o día, claro. Tuvimos un invierno horroroso, Lo que pasa que esta primavera, bueno, está siendo buena, pero mucho polen. Tanta chuvia e tanta... Pois agora xa se agradece o sol. E hai moito onde mollarse, e por onde pasear, o sea que aquí levámoslo ben. Un eclipse solar total ocorre nun mesmo punto xeográfico aproximadamente cada 375 anos. Alá non chegamos, Por iso, ao que viviremos en boa parte de Galicia o 12 de agosto é algo tan extraordinario que nos espazos nos que a ciencia e a astronomía son protagonistas, como o Planetario da Coruña, levan tempo preparándose e preparándonos para o que é un momento único. O Sol estará moi baixo no momento da eclipse total, así que será fundamental escoller un punto de observación que nos deixe o horizonte oeste totalmente despexado. Acertar co lugar non será un problema, porque nuns días poderemos facer un ensaio. O 30 de abril o Sol ocupará a mesma posición no ceo co 12 de agosto. Entón é un momento moi interesante para, se tes pensado algún sitio para ver a eclipse ese día, poñelo a proba o 30 de abril. Se dende o sitio que escolliches a esa hora, 8:20, ves directamente o Sol, e que é un bo lugar para a observación da eclipse do 12 de agosto. Información valiosa que forma parte das sesións especiais que programou o Planetario da Casa das Ciencias da Coruña para preparármonos para vivir un evento extraordinario. Moita xente tamén ven porque non sabe que esperar, non? Escoita falar de que un eclipse é algo extraordinario, fantástico, fermosísimo, pero ao fin e ao cabo é unha superposición da Lúa en fronte do Sol. Entón, un pouco a pregunta é esa, non? Si é algo tan sinxelo ao mesmo tempo, como é que é tan espectacular según decides? Nas proxeccións se explican como e por que se producen as eclipses, que estrelas e planetas poderemos observar na bóveda celeste nese breve lapso de superposición lunar. É moi importante como observalo todo sen poñer en risco a nosa saúde visual. Sobre todo cando hai nenos e nenas pequenas que as gafas non están afeitas ao seu tamaño, é mellor optar por solucións alternativas, ou ben ver unha retransmisión da eclipse en tempo real no móvil, ou facer unha caixa de proxección, como unha cámara oscura, que se fai cunha caixa de cartón moi sinxela, un bricolaxe de 5 minutos. Será un momento inesquecible, cun epílogo fermoso, porque o 12 de agosto, ademais, choverán perseidas. Pois, por certo, que aínda queda tempo para ese 12 de agosto, pero esta Casa de Televisión de Galicia vai ter unha programación especial para ese día e, ademais, todos os contidos que fomos vendo sobre a eclipse teñenos na nosa plataforma, como sempre, agalega.gal. Cambiamos de asunto e agora viaxamos ata Alfoz do Castro Douro, que celebrou hoxe o seu novo nome. Foron os propios veciños os que quixeron festexar a restitución do topónimo aprobado pola Xunta o pasado 30 de marzo e fixérono, van ver, por todo alto. Poucas novas sentaron tamén nos últimos anos neste concello. Os veciños do antigo Alfoz celebran que agora xa son de Alfoz do Castro Douro. Desde a Academia comunicáronos que consideraban totalmente lexítima esta restauración porque é unha débeda histórica, non? E realmente o topónimo mutilado non tiña tradición ningunha, entrou no ano 83 dunha maneira arbitraria. E como celebrar o cambio? Pois con 3 foguetes.
é que a mellor forma que tirar 3 fogos, un por Palabra, un por Alfoz, outro por Dó, outro por Castrodouro, e nada, pois é un acto sinxelo, pero que vai quedar nas nosas memorias e para a historia. Mais hoxe, por fin, volve ser oficialmente Alfoz do Castrodouro. Para os veciños presentes hoxe no acto, por certo, organizado por eles mesmos, é o momento onde pechan unha reivindicación histórica. Son moitos os que lembran os tempos nos que o concello tiña nome que agora, por fin, recuperan. Que xa temos unha idade e ainda nos acordamos de cando se chamaba Alfoz de Castro de Oro, cando nos escribían e poñían esa dirección. Entonces, bueno, agora que todo se galizou, a verdade é que estamos contentos. Eu penso que generalmente a xente está contenta así. A min gustame que seña Alfoz de Castro de Ouro, que sempre antes era. Cando era nena, ou era porque antes, hai moitos anos, claro, eu vou facer 85. Eu, na fe que teño, era Alfoz de Castro de Ouro. E Castro de Ouro para aquí e Castro de Ouro para ali. Así que xa o saben, cando veñan visitar esta parte da Mariña Lucense, sepan que están entrando en Alfoz do Castrodouro. E os interesados e interesadas en gozar de algunha das rutas dos trens turísticos de Galicia saiban que xa están á venda os billetes para 4 dos seus itinerarios. Son o da Ruta dos Faros, o de Monterrey, o da Ribeira Sacra Silmiño e o do Ribeiro Rías Baixas. A reserva dos billetes podese realizar a través da web de Renfe. De momento, só se poden adquirir os percorridos programados ata o 1 de agosto. Nos próximos días irán saindo á venda o resto des itinerarios. Pois imos viaxar agora tamén, ímolo facer ca axuda dos nosos compañeiros, porque imos a chegarnos ata a Feira de Artesanía do Ferro en Río Torto. Ali os martelos estiveron toda a mañá golpeando metal para amosar as singularidades deste oficio, Antía. Sí, pero na festa tamén hai obradoiros de olaría ou cestaría, ademais dunha exposición con produtos do campo. Xoel Rodríguez, contanos máis, puideches forxar algo ou non? Pois o do ferro e a forxa, mellor compañeiros, deixamos yo os profesionais que levan durante toda a mañá realizando aquí demostracións en Río Torto, que pasa ademais por ser un dos enclaves de toda Europa aínda a día de hoxe con máis ferreiros. Moitos deles son de aquí, da provincia de Lugo, de outras localidades como a Fonsagrada, pero tamén os hai que veñen de Navarra ou mesmo dende Austria. O programa de actividades inclúe propostas do máis variado, dende exposicións e tamén demostracións adaptadas tamén para todos os tipos de público, tamén para os máis cativos. Hai talleres adaptados. Van xa 17 edicións desta cita que ten ademais un doble obxectivo, por un lado divulgar sobre os oficios vencellados co ferro e polo outro tamén dinamizar a vida social e cultural deste concello, e ambos os dous obxectivos a vista da afluencia que continúa desta hora están máis que conseguidos. Cunha mostra de oficios tradicionais e produtos do campo comezou a 17ª Feira do Ferro de Río Torto, un evento co que se quere divulgar un oficio moi vinculado a esta zona oriental da provincia de Lugo. A nivel turístico, para promocionar os oficios dos ferreiros, dos nosos artesáns, e tamén para poñer en valor todos os produtos do ferro. A parte disso, é unha feira multisectorial con diferentes sectores económicos, e o que intentamos é que estes oficios artesáns que perduren no tempo e que exista relevo generacional. O oficio dos ferreiros tan fundamental está case desaparecido. En Río Torto quedan algúns en activo e este domingo están moi presentes na feira, xunto a outros chegados da Fonsagrada, Santiago, Culleredo, Navarra e ata de Austria. A miña vida é esta, é o ferro, teño que estar facendo sempre algo. Eu teño 73 anos, pero sigue dando igual. Bueno, nosotros llevamos desde 1772, somos la 7ª generación, somos de Navarra y nos han invitado a venimos todos los años a Río Torto a echarles una mano para que no se pierda este oficio. A partir das 5 da tarde repetiránse as demostracións en vivo. Más que nada vimos pola artesanía. Sempre hai moitas cousas e moitas antigüedades, pero de comprar xa depende, porque os precios tampouco son moi asequibles. Os estamos chegando, pero a verdade é que está interesante. Tamén haberá actividades para nenos e música. Ferrol abriu esta fin de semana os estudos e galerías de arte ao público para que a cidadanía entre sen reparos a coñecer a obra dos creadores da cidade. E nós estivemos con algúns deles, os máis cativos, dándolle coro ao espazo branco e coñecer a relación e a convivencia entre arte e a intelixencia artificial. Os veciños entran ás galerías e as obras saen incluso á rúa. As conversas entre artistas sucédense nun espazo, mentres noutro os creadores máis novos pintan murais colectivos.
os nenos lienzo en branco, abertos a todo, a explorar sobre todo o que lles gusta a cada un. Me gusta más inventarme, por ejemplo, abstracto o también mirar lo que voy a pintar. Por ejemplo, una persona, un muñeco, unha planta. Eu vexo que os nenos xa moi pequenos que veñen a clase teñen demasiado contacto coas pantallas, teñen un tipo de estímulos que sí que eu vexo que reduce ata certo punto a creatividade. Teñen moita necesidade de copiar. Me gusta pensar lo que voy a hacer y luego ponerlo en una pantalla para que me salga mejor y con una goma y un lápiz pues ir pintando todo, porque non me gusta hacerlo todo ya roto. Portas abertas tamén a tertulias sobre a arte. Puedes venir, puedes formar parte del público, puedes hablar con nosotros y así rompiendo un poco, no sé, a lo mejor los prejuicios que hay o estas dificultades para conectar. E temas controvertidos como a relación dos creadores coa intelixencia artificial. Pillounos a todos un pouquiño co pie cambiado, vemos algo que nos asusta. Non sabemos moi ben ata onde pode chegar, pero, bueno, hai que darlle tempo, ver as aplicacións que pode haber no sector, igual que nos resto dos sectores. Este domingo pechas a segunda edición do programa, coa cidadanía cada vez máis achegada ao labor artístico. Os robots humanoides rebaixaron hoxe en case 2 horas o tempo registrado o ano pasado no medio maratón de Pequín. O equipo gañador impúxose cun tempo de 50 minutos e 26 segundos tras unha carreira na que o robot máis rápido en cruzar a meta competiu baixo control remoto. A proba reuniu máis dun centenar de equipos de robots humanoides xunto a uns 12.000 corredores, estes sí humanos, na segunda edición dun evento concibido como banco de probas para este tipo de tecnoloxías. A mellora dos tempos respecto a 2025 reflicte o rápido avance en capacidades como a velocidade, a estabilidade ou a xestión enerxética. O evento combinou robots con navegación autónoma e outros guiados de forma remota. Que nos dera correr así. Bueno, preto estamos, somos moi deportistas, xa sabes. Deportistas non sei seremos moito, o que sí, agora imos cos deportes. Sí, porque o Deportivo pecha mañá a xornada na segunda división. Irene. Sí, o Deportivo recibe en Riazor o Mirandés, equipo en descenso. Esta mañá, última sesión de adestramento, uns minutos, escoitamos a Antonio Hidalgo.